Rapazada, un aviso quero darvos antes de comezar. Escoitade un momentiño o que vos vou contar. Hai moita choiva e vento a soprar sen parar e por seguridade non podemos desfilar. Non é que non queiramos facer a festa na rúa, pero o tempo está tolo e a cousa non axuda. Adiamos o desfile, non vos vaiades enfadar. Será o venres 20 cando imos celebrar. Eu, Meco Llomán, confeso volo contento que estes días extras son para min un agasallo do vento. 8 días máis estarei a mirar, pixando as trasnadas que queirades argallar. Non me poderedes xulgar nin facer xuizo mañá, que seguirei mirando dende aquí. Xa veredes, xa. Mañá será día normal, de traballo e atención, pero ás 12 en punto faremos celebración. Cada un traerá algo rico para compartir, filloas, orellas. Para todos repartir, nos gimnasios xuntarémonos para comer, rir, cantar e pasalo moi ben. Podedes vir elegantes, ou do que vos pete, de bruxa, de pirata ou cun gorro plumas 7. Así que ánimo arriba, non hai que chorar, que entroido segue e imos festexar!